Toca agora escoitar o presente e tamén o futuro. José Manuel Beiras. Pedro Teo. Ben comprenderedes que eu son o primeiro que non sabe a ciencia certa a santo de que estou a falar aquí. Porque igualmente podría falar calquera ou todos e cada un dos mozos e mozas e dos compañeros e compañeras que integran a recén eleita coordinadora nacional desta organización, desta mosaico, esta constelación de asembleas xurdidas a pé de obra nas localidades dende a propia entraña do país e que agora xa se dota dun nome que anova esta situación, que anova o panorama sociopolítico do noso país, anova Irmandade Nacionalista, é dicir, a nova, que a nova, que, polo tanto, pon as cousas en novo. Porque eu son un convencido de dúas cousas a este respecto. Primeiro, as clases sociais en loita, os povos en loita, só se emancipan se funciona o cerebro colectivo. Non hai ningún individuo no planeta por moi dotado que sexa, por moitas facultades que teña, por moita capacidade que posúa, que poda il ser realmente o factor dunha transformación radical da realidade e menos aínda dunha emancipación. Neso eu suscribo lealmente, sinceramente, o texto dese himno que é coñecido como a Internacional. Pero aquí estou, e estou pensando cando escoitaba a Antonio, cando escoitaba as palabras ás que se refería a mocedade que chega, que está xa, que o futuro, pero que o presente, porque a mocedade, sobre todo, ten que ser presente. Hai que aproveitar, a mocedade ten que aproveitar a etapa en que moza para facer o que se cadra despois non pode facer. O futuro é un burato negro sempre para todos e cada un de nós, pero evidentemente sí que a mocedade é o relevo para os que xa estamos, como decía aínda hai pouco el Pepe Mujica, o Tupamaro, ex Tupamaro, guerrilleiro, actual presidente da República Oriental do Uruguai. Si deixamos pasar a vida, cando nos damos de conta, a base de dedicarnos a traballar e traballar e traballar para que nos expolíen, para que nos exploten, a ver si que chegamos a consumir máis, a ver si podemos acumular. Ao final, convertímonos simplemente en seres os que lle pasou a vida por diante e somos vellos reumáticos ou bronquíticos que xa estamos moi perto do alén que da realidade actual. Eu lembrábame da frase que repetía don Ramón Otero Pedrallo cando nos éramos moi novos, cando eu estudiaba a Facultade de Dereito de Santiago Compostela, xa vai alá por os anos 50, hai máis de medio século, que con aquel sorriso sarcástico e pillabán que tiña Otero Pedrallo, que era un home con un humor extraordinario, nada de dereitas, por suposto, decíanos cando falábamos de quen era, do que pensábamos dele, dicía, eu son únicamente unha fantasma do século XIX. A min tócame sin chegar á altura, por suposto, de Ramón Otero Pedrallo ser xa unha fantasma do século XX. Pero, se cadra o único que podría decir hoxe aquí, o que estaría ben que dixese, o que se cadra a todos e cada un de nós quixéramos decir e proclamar sería, fica
instaurada a Primeira República Galega Independente. E punto. Pero non estamos aínda nese momento. Porque só dende a independencia pódese ser solidario. Só dende a independencia da propia identidade, de saber quen somos, de onde vimos. E a plena liberdade para sermos quen somos, só dende aí se pode ser internacionalista, só dende aí se pode ser efectivamente solidario, porque senón realmente non sabemos quen somos e, polo tanto, somos un grao de area máis nunha especie de praia onde as vagas chegan e van e non se sabe se aportan máis area da que levan. Pero sí que en troques, aínda que non poidamos polo momento declarar a Primeira República Independente Galega, así que temos que lembrarnos que hai hoxe exactamente 223 anos da toma da Bastilla. E a toma da Bastilla significou a primeira revolución da cidadanía do común no seu conxunto contra o poder feudal, tardofeudal, teocrático, autocrático, que é o precedente do poder oligárquico, autocrático, plutocrático, absolutamente, infamemente antidemocrático, que nos esmaga a todos os cidadanos do común. Hoxe son os mesmos noutra época histórica. E temos que facer o mesmo que fixeron aqueles. Os protagonistas da toma da Bastilla non foron os burgueses, que sí que estaban como terceiro estado na nomenclatura que se utilizaba no antigo réxima. Terceiro estado, primeiro estado era a nobleza, o segundo estado era o clero, a igrexa, e o terceiro estado eran os villanos, eran os burgueses. Non foron os burgueses os que tomaron a Bastilla. Foron os que chamaban, despectivamente, todos os outros estratos sociais ou castes sociais, chamábanos la canalle, a canalla, ou sexa, a chusma. Eran os sans-culot, os que non tiñan gazos siquera, os que non tiñan propiedades. E precisamente o principio revolucionario da fraternidade foi para incluir ese cuarto estado que estaba fora da lei civil e da lei política, e a ser cidadáns iguais a todos os demais, aínda que non tuvesen medios de vida propia, porque se estableceu que non era preciso, non podía ser unha condición ter medios de vida propio para ser cidadán e, polo tanto, soberano frente aos soberanos opresores. Este é o camiño que hai que recomenzar agora, noutro momento histórico diferente, porque están a reconvertirnos en súbditos e a seguida reconvertirános en servos e un pouco máis atrás en escravos. É dicir, en cousas que se compran e que se venden. Por iso é tan importante que teñamos moi claro, e coido que iso está absolutamente, absolutamente diáfano dos documentos que aprobaron, que aprobamos. Eu hoxe, cando que irá disparo, Eu hoxe, auga. Ah, moitas gracias. Ainda non precisaba, pero moitas gracias polo avisar. Bueno, eu, hoxe, ao longo desta xornada, que foi un auténtico maratón, había intres nos que me sentía crispado, outros intres nos que me sentía aburrido, outros intres nos que me sentía irritado, e moitos intres nos que me sentía conmovido e enormemente interesado, aguilloado pola curiosidade, porque foi un debate enormemente ricaz, pero que tamén puxo de manifesto, fixo aflorar até que punto é necesaria unha nova cultura política como base dunha nova alternativa política. Eu non gosto.
Eu non gosto do término da palabra, da verba tolerancia, menos ainda do concepto ou do significado que encerra ese significante, porque é un término que procede do comenzo da Ilustración, cando na Ilustración dos 17, 18 europeos, cando aínda a xente que empezaba a pensar na liberdade e a exercer libremente en medio dos patróns dunha sociedade patriarcal, onde a lei de familia impuña todo, non só para as mulleres, pero primordialmente para elas, por suposto, bueno, pois a tolerancia era unha maneira de empezar a facer esgazarse, a facer lañarse ese xeo absolutamente duro, ese lazo absolutamente compacto que impedía que a sociedade vivise, ¿verdad? E que as xentes do común pudesen ser seres humanos no pleno sentido da palabra. Pero non gosto da tolerancia por unha razón, porque non hai que tolerar nada. Hai que exercer a liberdade, pero coa responsabilidade que implica exercer a liberdade. E a liberdade de cada un de nós remata onde comeza a liberdade do meu veciño. Mentras non entendamos eso, non hai xeito de confraternizar, non hai xeito de hilvanar, non hai xeito de artellar unha pluralidade diversa, que é o fundamento da auténtica igualdade. E compre que o saibamos ben e que o interioricemos. E o que fixemos hoxe non foi máis que rematar, chegar ao remate da primeira fase dun proceso constituinte. O proceso constituinte continúa. Hoxe, o proceso constituinte rematou unha fase na que xa efectivamente fomos capaces de dotarnos duns documentos, dun ideario, duns compromisos, duns principios rectores éticos e de pormos ademais a ética por diante da política, que é absolutamente indispensável. E se non pregunten yo a Corrumeiro, por exemplo, pero non fixemos máis que esta primeira fase dun proceso de construción. Constituir no sentido de construir. E hoxe botamos os alicerces do edificio. E a veces a min resultábame pavero, resultábame mesmo simpático e, sobre todo, resultábame moi ilustrativo, moi exemplificador. Eu que teño a teima aínda da docencia e que sempre dixen que eu ao longo da docencia aprendín dos estudantes moito máis do que eles puderon aprender de min. Cando vía que había determinadas intervencións que intentaban poñerlle o ramo á obra, amarrar o ramo na cheminea da casa, cando aínda non había nin cheminea, nin tellados, nin as paredes, nin as traves maestras e moi nos menos os andares, porque só tiñamos os alicerces. Isto significa que o que estamos a construir é algo que é moito máis, que vai moi alén de unha simple alternativa política. É moi difícil que os seres humanos, repito sempre, é unha obsesión, se queredes, é unha teima de Oveiras, a teima de que os seres humanos temos enorme dificultade, así como temos, como seres humanos, a diferencia dun tigre, capacidade de memoria e, polo tanto, de transmisión do coñecemento e, polo tanto, de memoria histórica, e de aprender de historia, en saber que pasado tivemos, cando non nos lo rouba, cando non nos lo silencia, como nos silenciaba a miña xeración e a tantas outras durante o franquismo a respecto da historia propia de Galicia, entrou que estemos unha enorme dificultade para percibirmos o presente como historia. E estamos a facer historia no sentido máis humilde, pero tamén máis radicalmente auténtico, se creemos que a historia fan os povos, porque nos conducímonos como membros do povo e nada máis. Non somos notables, non somos dirixentes en percura dirixidos, non queremos montar un estaribel para decir aos cidadãos aquí hai isto que é moi bueno, vale máis que homo e cómpralo porque é máis blanco. Non! Nos o que estamos a promover un movimento, non un partido. Un movimento no sentido propio da palabra.
un proceso de movilización da cidadanía do común que se convirta efectivamente en actor e que construya as alternativas, eso sí, que se dote da ferramenta política organizada necesaria para proxectar, catapultar iso na instancia política e precisamente para botar do poder aos inquilinos que nos esbullan e que nos machacan, aos inquilinos que nos negan libertades e que nos reconvirten en esclavos. Pero é un movimento social con ferramenta política. Non é un trebello político construído ou fabricado para traccionar a cidadanía. Menos aínda pretendemos facer un partido guía. A única guía que coñece a cultura do noso pobo son os faros na beira mar. E antes dos faros, os fachos, que eran os faros que se alumeaban con leña, xa dende antes de chegaron os romanos aquí, dende do ferro, e que aínda están por aí, moitos deles, e sobre todo deronlle nome a eses outeiros, de forma máis ou menos cónica, á beira das nosas costas. E os fachos, cales son? Cale o facho que nos pode alumear? A outra faciana do proceso constructivo no que estamos. Ao que xa me referín antes só dunha maneira indiciaria. Unha nova cultura política. Si un dos rapaces ou rapazas, non sei se era un rapaz ou unha rapaza que leu un dos textos ao falador da República, ese texto decía que a República, antes que un réxime político, unha forma de poder, de organización do poder do Estado, é unha cultura. Unha nova alternativa política, antes é unha nova cultura. E non só no que estamos nestes meses dunha maneira moi patente, moito máis patente, porque o palpamos na nosa propia práctica individual e colectiva dunha maneira moito máis próxima, porque estamos botados de cheo no medio desa dialéctica, o que estamos a palpar, o que estamos a percibir, e que nos estamos tentando facer a síntese bioquímica dunha diversidade de culturas políticas que existen, e de facer a rehabilitación de unha serie de individuos e grupos, todos eles, todos nós, con feridas e cicatrices máis ou menos graves, sempre moi profundas, e que suscitan inmediatamente a actitude da desconfianza respecto se dixe algo novo que se faga vai acabar convertíndose no mesmo que lles produciu esas cicatrices e antes desas cicatrices, esas feridas. E se entendemos eso, comprenderemos moitas das peripecias do proceso no que estamos e moitos dos momentos máis convulsos, se queredes decirlo así, no plano do debate da Asamblea de hoxe. E se o entendemos, estamos xa na vía de solucionálo. Porque eu que non son matemático, pero sí que tiven que estudiar algo, de logo, moitos amigos e amigas que estudiaron exactas, decíame sempre aquelo de un problema comprendido e ben plantexado é un problema resolto a máis ou menos inmediato prazo. Polo tanto, un movimento non un partido, unha nova cultura política, e isto último, o que estamos a facer entón, constituye un proceso de aprendizaxe democrática. Democrática, de aprendizaxe de democracia radical ou da democracia auténtica. Estamos nunha aula, hoxe estivemos nunha aula da única escola de formación democrática que existe nas sociedades humanas. Os da miña xeración e moitas outras que viñeron despois, por suposto as que precederon, todas as xeracións que foron pasaron da infancia, adolescencia, a primeira mocedade, ao longo dos 40 anos da longa noite de pedra,
do Celso Emilio, a noite non era do Celso, foi o nome, claro, aprendimos o que era a relación democrática, o exercicio democrática, onde? Nas reunións da clandestinidade. A primeira vez que hubo que votar algo foi en reunións das organizacións clandestinas, fosen sindicais, fosen organizacións políticas. E fomos aprendendo o que significa a dialéctica da contradición, a veces entre opostos ou simplemente entre lecturas distintas duns mesmos proxectos, duns mesmos camiños cara uns objetivos compartidos en común. E este movimento, esta nova cultura política e este proceso de aprendizaxe democrática temos que catapultalo alén das fronteiras, dos lindes desta nosa organización, deste noso colectivo dos milleiros que somos xa agora. Para que? Para que precisamente non fique encapsulado. Ten que convertirse na escola de aprendizaxe e na forxa da rebeldía cidadán ben orientada, lúcida e con perspectiva de proxectos e iniciativas no conxunto da cidadanía do común. Ese é o noso reto verdadeiro e non as diferencias sobre si unha cousa ten que ir como principio ou ten que ir como programa ou se nos pasamos de rosca ou se a independencia vai ser comprendida ou non ser comprendida. Todo Dios entende o que é independencia. Outra cousa é que todos teñamos que facer a pedagogía por todos os medios posibles e todos os días e a cotío para combater nas mentes e nos caletres da cidadanía alienada, narcotizada polos grandes centros difusores de estupefaciente, que diría Castelao, cando dixo aquilo, eu non teño vocación de estupefaciente. E que, polo tanto, dá lugar a que incluso se trastroque o contido semántico dos términos e os cidadáns que escoitan eso non teñen outra referencia empecen a entender ao revés o que é liberdade. Cando se nos di dende a Brigada de Demolicións de San Caetano que o galego está moi ben, pero que hai que dar a liberdade lingüística, verdad? Prostitución, perversión absoluta do concepto de liberdade. Como iso tantos? Como a liberdade de mercado. Eso é o que temos que facer. Ese traballo de ir difundindo a aprendizaxe dunha nova cultura política. E orientado cara a que? Está clarísimo. É moi importante que nos esteñamos e xa imos estar, hoxe xa voltamos os alicerces para eso, en condicións de asumir o reto dunha convocatoria electoral ao Parlamento de Galiza, si é que ainda existe. Que non sei canto vai durar. É moi importante, sí. Pero, ollo, si nos mañán desplazamos a Brigada de Demolicións, nos con outros que podan compartir un proxecto común de goberno, alén das fronteiras do noso propio proxecto común, hipótesis. Podemos chegar a gobernar e queremos aplicar a lei de caixas elaborada polo Parlamento de Galicia en uso das competencias exclusivas dadas polo Estatuto nesa materia. Como aplicamos se as caixas xa non existen? Etcétera, etcétera, etcétera. O que quero decir con isto é que o fundamental é que se xamos capaces de poñer en marcha este movimento nun proceso con unha alternativa de longa duración que apunte cara a acumulación dun proceso de creva democrática co réxime existente. Creva democrática coa segunda restauración borbónica dunha vez por todas. Hai que ir cara ese seu objetivo. Cando foi o gran conflito na Lúmina Aluminio San Cibrán, ainda me recordaba o Churi, que anda por aí, que era membro do comité de empresa. Ah, está mesmo diante, tan perto que non te vía. Non chego a dicir aquilo se chega a ser un can, mórdeme. Tuve que aprender bastantes cousas sobre o proceso de electrólisis.
E as cubas electrolíticas, todo que é a costra, van botando para arriba. A boia, verdad? E logo hai que limpar a costra para termos o aluminio metal fundido. Bueno, eso que temos que facer coa segunda restauración borbónica e a sociedade que padece. Que a electrólisis faga emergullar o metal fundido da ciudadanía perfectamente, dona outra vez da súa soberanía, liberdade e igualdade, e barrer a costra, que está todo por aí, neses habitáculos onde fan todo o contrario do que deben facer. Creva democrática, refundación republicana, reformulación da esquerda. Alternativa de longa duración, en definitiva. E integradora, inclusiva, transformadora. É capaz de levar adiante un programa centrado nas prioridades da maioría social. E remato. Esa é a vía para desencadearmos unha ofensiva en toda a regla frente aos que eu dei en chamar dende hai algún tempo os nazinecios, porque son nazis e necios, e por tanto o cóctel dun nazi e un necio é moito máis explosivo que un cóctel molotov e temos que desactivarlo. Primacía, polo tanto, a implicación e mobilización do común cidadán e desobediencia civil organizada. A iso que contribuir. Esa é a única esperanza que poden ter os mozos e as mozas, a única esperanza que debemos ter os vellos, que xa somos vellos, ainda que fagamos da necesidade de virtude, e tiremos do fondo os arrestos que teñamos para concentrálos e guindalos en arengas como a miña de hoxe, que non é outra cousa. Ainda que despois necesitemos un tempo de recuperación 10 veces maior que hai simplemente 20 anos. E iso, polo tanto, é a mensaxe que vos quería dar, xa que me tuveches a xentileza de convidarme a falarvos hoxe aquí, como remate desta xornada. Eso máis outra cousa, coa que remato, construirmos unha estrategia de alianzas para unha acción conxunta a nivel do ámbito do Estado español e a nivel da Unión Europea. Nos temos inserido nos nosos documentos un aforismo, unha frase que foi parida polos movimentos antisistémicos e altermundistas, non? Frente á globalización, que é actuar global, pensar globalmente e actuar localmente. Os propios redes de movimentos, dende que empezaron a interrelacionarse, colleron ese enunciado, non o modificaron, pero complementaron-o co enunciado de dirección inversa, que é pensar localmente e actuar globalmente. Esa é a dialéctica que pode permitir combinar a defensa da nosa identidade, dos nosos dereitos como povo, nos dosos dereitos á soberanía política propiamente dita, á independencia no sentido propio da palabra, que non é un Estado independente como os Estados africanos despois da descolonización en canto se compartiron en neocolonias. E independentes non tiñan máis que a forma, pero que mandaban era o imperio todos os días. E iso combinalo coa liberdade, a fraternidade, o benestar material e cultural da cidadanía do común. E, naturalmente, a rebelión artellada nos ámbitos onde están as institucións que son, representan os feudos, os castelos dos nosos inimigos principais, as institucións do Estado español, as institucións da Unión Europea, que son o mundo político, patas arriba, como diría
Eduardo Galeano. E, polo tanto, remato de verdade, a hora da cidadanía exercente e a hora da soberanía popular, propiamente dita, polo tanto, democrática, non abonda a soberanía nacional, ten que ser, ademais, democrática, polo tanto, popular, e a hora da reconquista dos dereitos e liberdades cívicas e políticas, e a hora dunha nova creva democrática, un regime putrefacto, con un sistema aberrante, e a hora, en fin, da rebelión cívica como motor da emancipación, e a hora da república. Adiante.